que a xente que nos escuite hoxe A pode imaginalo, porque gandaría pensa que era como hoxe. A gandaría, mire, eran 12 vacas, 8 vacas, 6 vacas. Eu, naquele momento, pois eu de 20 vacas non conocía ningún. A gandaría era eso. O que pasa é que tiñan todas vacas. Naquele momento, se empezou ao empezar a ganadería, a xente empezou a botar menos millo, de espiga. Menos millo de espiga. Claro, xa foi indo máis pradera, máis... E despois empezou o millo de fora. O racheiro. E iso foi despois. Como recorda os inicios de todo este proxecto que é a cooperativa? Pois mira, recordo, non me acordo xusto o ano que fui agora mismo, pero bueno, sobre 50 anos, 51. No 73. Sí, resulta que un agente de extensión agraria, don Jesús Alonso Rosano, pois, bueno, vamos, simpatizábamos un co outro e falaba moito comigo. E un día, pois, estou a comentar de unha cooperativa, entón seguimos falando. El, alá se puso de acordo co cura de Salto en Vimianzo, e levounos, porque ali tiña unha cooperativa, uns veciños, que parece que xuntábanse e dicen, canto non che fai falta, canto estaba. Entonces, compraban todos xuntos e afarraban do que lle custaba no comercio. Éramos, me parece que 37 homes, me parece, non estou seguro, pero teño metido na cabeza 37 homes. Do día da excursión a Salto, que recordos ten? Eu recordo que nos atendiu aquel señor maravillosamente e que todos saímos con unha armonía tremenda. Xa ibades con ilusión. Contentos, animados, e viñemos máis animados. Sí. 7 homes. E como foi aquela elección dos membros da Xunta Rectora primeira? Para o autobús, adiante do Ayuntamiento, ali nació a primeira xunta directiva. Antón de Vicente, que se morreu, o presidente, José Suárez Carballo, que son eu, o secretario, Bustelo das Travesas, que morreu tamén, o tesorero, e despois os outros vocales. Hasta 11 ou 12, me parecía, éramos na Xunta Rectora, que éramos, creo que éramos 11. Empezouse a divulgar, veñen os de Negreira, Feiraco, cítannos un día na Casa de Capiás, que era daquela un bar dos de Santa Compa, don Jesús García Calvo, que era o presidente de Feiraco, a máis Viaño, que era o gerente. E bueno, pois empezar, como se hacían sallas, empezamos a divulgalo, e acordamos, me parece que puñemos 5.000 pesetas cada un, no banco. O número de socios sal no día que o orden dos ingresos no banco. Xa empezamos a recoller o leite, isto foi-se movendo. Logo, cederos uns galpóns que había no campo da feira que se desfixeron fai un tempo, o alcalde cediu-nolo para... O día da Asamblea Constitutiva foi nesta ermita que estamos hoxe. Sí. E como foi aquel día? Estaba isto cheo. Estaba isto cheo. Sí, a primeira asamblea era a xente, veu. Estaba cheo. Sí. Puseron uns tanques aí e había recollida polas aldeas. Por iso daí veu que a xente cada vez veu a cooperativa, porque quen lle quería 20 litros de leite, 12 litros de leite, que había de todo. Entón a cooperativa viña todo. Foron os tempos. Pero penso aquí a cooperativa que axudou un pouco a que isto se desenvolvera. Ricardo Prol, sí señor. Empezastes a traballar na Cooperativa Sallas no ano 1976 hasta o 2014.
hasta 2014. Empezastes aquí, no campo da feira. Empecé aquí neste sitio, había uns galpóns cedidos polo Ayuntamento, naquel momento o alcalde era Antonio Cousillas, e cediu o Ayuntamento donde tiñamos abonos e piensos. Repartíamos, íbamos cargar a feiraco naquel momento, e repartíamos aos socios o abono, o pienso, a parte, eles aquí viñan muitísimo cos tractores. Isto, se poñer un exemplo, o día da feira, os tractores chegaba a cola a rotonda de lá de atrás para carregar o pienso. Tampouco non había ningún tránsito que hai hoxe, nin cousa ningún. E daquela, a recollida xa era aquí, de leite? A recollida, naquel momento, cando eu empecé, recollíase polas portas aos socios e levábanse directamente o leite a feiraco. O cual quedaban alá as cántaras, que eran as cántaras de 40 litros, as cántaras famosas aquelas que había, viñan os camións cargados de pienso para aquí, para a cooperativa, descargábamos aquí o pienso, iban facer os chofres o reparto aos socios, os que tiñan os pedidos feitos, e, cando terminaban o reparto, íbanse a feiraco a coller as cántaras que lle quedaban ali, que les daban para lavar. Viñan, deixaban as cargadas, e para o outro día empezaban a hora de recoller a leite, 6 de mañán, 7 de mañán, pois por aí, para coller outra vez en cántaras. Así, fíxose durante un tempo. Que a min me coincidira ese tempo, pois foron sobre 8, 9 meses ou así. Empezaron a vir as cisternas, feiracos as tiña, nós non. E pusose aquí, ao fondo da nave, trouxeron un centro de frío, era tipo unha bañera, pero era en redondo, dos cuales, despois, os nosos camións iban, recollían a leite, descargaban para ese centro e viña unha cisterna de feiraco todas as tardes a buscalo aquí. Cando pasades para o almacén vello? Cando pasamos po almacén vello, o que queda aquí solamente o centro de frío, alá abaixo, o sea, o abono, o que é os piensos, eso, pasouse todo para lá, hasta que, despois a recollida, pasou para onde está hoxe a tienda agraria. Que existe. Xa na cooperativa, creo que foi no ano 80, ou 80 e algo, que comprou a primeira cisterna. O primeiro camión cisterna. O primeiro camión cisterna. De todas formas, ainda se seguiu indo ca cisterna, que ibas aos ganaderos máis, xa tiñan había algún centro de frío, había algún tanque instalado, e ibas aos tanques, e a recollida seguiuse hasta que montaron as outras cisternas e seguiuse recollendo igual en bidóns. Como eran as granxas daqueles primeiros anos? Mira, eu acórdome, unha das granxas máis grandes que aí quedou e non foi en nada, que era en Vilar, tiña 20 vacas. En aquel momento, 20, 25 eran as granxas estándar. A primeira pradera artificial, que se fixo, foron 528 metros cuadrados a man en Vilar, na casa dese ganadero. Que fixestes? Eu e Mas Ignacio da Hermandad. Efectivamente. Claro, as vacas iban pastaban o que había naquele momento, non había, as medias eran de 12, 15, 16 litros, como máximo, esas eran unhas vacas moi boas. En época de Santiago Pérez, cómprase un milcotés e, equipase un pouquiño o laboratorio que había na cooperativa, que xa estaba ubicado onde estaba o centro de frío. Onde estaba o centro de frío, onde está ahora o economato. Había o tipo dunha oficina, dun pequeniño laboratorio, dos cuales, onde traballaba Taboada e onde traballaba Josefa. Josefa era estudante de Taboada, entonces, dende ese milcotés, o que se sacaba era a grasa, o extracto seco, ou a proteína, que é a proteína, e de aí as calidades que era naquele momento era o que había. Como de importante foi naqueles primeiros anos a recollida do leite? Foi importantísima para todo o que é a maioría dos socios estaban no Ayuntamiento de Santa Comba, o cual se foi expandendo hacia Zas, a Baña, incluso Coristán. Pasados os anos, sempre estivestes o cargo de alguna maneira das recollidas, hasta que independízase a recollida de leite de Sallas e pasas a ocupar un puesto. Hasta que, te explico, nese momento, cando se Lence levantou dai os centros de frío, montouse un supermercado. Sí. Eu estuve en 2 anos levando o supermercado da cooperativa.
hasta que eso empezou a ter moita evolución e veu mucha. Aí veu mucha que despois empezaron dous máis, empezou un chaval que era de Zas, que se chamaba Ramón, e unha rapaza que era de aí de Santa Sabina, que se chamaba Madalena. Aí empezaron a traballar, traballaban esos tres no supermercado, e eu pasei a caixa. E aí estuven dous anos levando, pagaba, nós éramos os primeiros compradores e a leite pagaba eu. Cobrábamos as facturas aos socios, facturábamos o que tiñan que levar. Había un rapaz traballando comigo, que era o fillo dun antigo presidente que se chamaba Pepe, José Ucha. Hasta, xa che digo, 2 anos e pico, hasta o 92, máis ou menos, ese tempo se transcorreu todo, e aí no 91, 92 fui cando empecé a de comercial. Ao longo da historia da cooperativa sempre houve unha importante fidelidade por parte dos socios. Estiveron aí ante todas as circunstancias que houve e tal. Responderon sempre. Eles na cooperativa, ao mellor facían as súas críticas, algunha razón terían, porque tampouco todos os que estábamos aí non facíamos as cousas ben, ou a súa maneira, digamos, pero foron fieles e tiñan, o sea, eles sentían a cooperativa como a súa, incluso máis. A xente de Santa Comba, toda a cooperativa quérelle moito, vamos, o sea, quísolle sempre a quérelle. Do cual eu estou, a verdad, que me sinto orgulloso de como me trataron. Bueno, tamén, se sale este vídeo, pedirlle perdón se en algún momento fixen algunha cousa que non debía, vamos, que posiblemente sí. Bueno, como todos, non? Como se suele decir, o sea, aquí... Efectivamente, ao gosto de todos nunca chove. Este limpo que tiene a primeira pedra. O que ao gosto de todos nunca chove, pero bueno. Sí. Bueno, pues moitas gracias, Ricardo. Nada, pola túa un placer participación. Que sigades así, bueno, pois agora sodes o futuro desta cooperativa, e levade ao mellor que podades, cos socios non ides ter problema. A verdad que Sallas é un orgullo para toda a zona. Moitas gracias. Nada.